Bueno, boas tardes a todos e a todos. Comezamos ca orde do día. Antes de nada, pois, como teñen esta proposta da alcaldía relativa á ratificación da urxencia da sesión, teñen esta información na súa organización. Sí, de todos xeitos vou na ler, para que non, por si hai algo que non este claro, e aclarar en algún dos puntos. De xeito ordinario, sesións de órganos colexiados deben ser convocadas con antelación unidade de 2 días hábeis entre a data de convocatoria e o día da celebración de sesións da que se trate. Non obstante, poderán celebrarse sesións con carácter urxente sin respetar esa antelación. As razóns que motivan a urxencia da convocatoria de sesións son as seguintes: a aprobación do REC 6/2018, que se explica a continuación. As facturas que pretenden aprobarse por un importe de 3.043,39 foron obxecto dunha reclamación de débeda xunto con outras facturas que se estaban pagadas e outras que non figuran a día de hoxe aínda en FACE, que é o registro electrónico de facturas. Creo que isto xa comentara, reclamaron pois moitísimas facturas, tivemos que facer un traballo, tiveron que facer os funcionarios un traballo exhaustivo para localizarlas, facer a secretaria interventora despois un informe porque para remitirle darle ao abogado para que defendera isto, non? Pois son 1224 páxinas eses informes que tuveron que ir a ser encanutillados en 2 tomas porque nunca había non, así que imaginaremos a laboriosidade dese traballo. Reclamaban 70.000 euros, dos cuales estaban pagadas a inmensa maioría. Agora estas son as que encontramos que non existían, son do ano pasado, presentaronse en xuño deste ano e por iso extraemos agora a REC. Porque hai premura, porque como está no proceso judicial, temos que tela en agosto, o xulgado non está aberto, pero agora urxe facelo para non ter ningún tipo de problema salir con éxito deste proceso, e evitar maiores custos derivados da reclamación judicial. Outra razón para que se pasa a ausencia é o suplemento de crédito 25/2018. O pleno deste Concello, na sesión que tivo lugar no 29 de decembro de 2017, acordou participar no Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servizos de Cooperación Municipal, o Plan Único dos Concellos, da Diputación Provincial, e solicitar a aplicación do préstamo provincial como marca a norma, non? Do POS mismo, nos pliegos, e dedicar a amortización de débeda, como a que tiñamos nese momento eran 47.448, que ni siquiera chegaba a porcentaxe mínima que se pode, que hai que dedicar por obriga, e o resto foi, como ben saben, a obra, non? Chegou a resolución aquí, notificou o Concello de Diputación o día 23/5/18 a aprobación do plan provincial, e dentro do dictado plan tamén se aprobou a aplicación do préstamo provincial que antes mencionei. Para a aplicación dos citados fondos, o fin pretendido é preciso tramitar o expediente de modificación orçamentaria que xere o crédito no actual exercicio. A modalidade debe ser un suplemento de crédito que exixe para a súa aprobación a mesma tramitación dos orzamentos, aprobación inicial, información pública durante 15 días hábiles no BOP e aprobación definitiva e publicación na mesma no BOP. Unha tramitación rápida dará lugar a unha rápida cancelación das operacións a longo prazo. Co que xa, como xa sabía desde o inicio, pois temos xa débeda financiera cero. O punto número 3 é o cambio de data do pleno ordinario do mes de setembro de 2018. E iso tampouco, no mes de agosto, pois, nos vimos e seguramente que disto, creo que o portavoz si ten noticia, pero non de unha parte, non? Os plenos ordinarios no Concello de Lousame teñen lugar o penúltimo venres dos meses de xaneiro, marzo, maio, xuño, setembro e novembro. No mes de setembro, o pleno ordinario debería ter lugar o venres día 21 de setembro. Para a válida constitución das sesións plenarias é preciso que estea presente a persoa que ocupe a Secretaría do Concello, por así exixilo a normativa en materia de réxime local. A parte de Secretaría de Intervención do Concello de Lousame está vacante, sendo ocupada por unha funcionaria habilitada nacional en réxime de funcións. Esta praza foi incluída no concurso unitario convocado pola resolución do 16 de maio de 2018 da Dirección Xeral de Función Pública do MINA.
publicada no BOE 123 de 21 de maio. Unha vez realizada a tramitación administrativa que exixe a propia resolución do 16 de maio de 18, é preciso que a Dirección General de la Función Pública proceda á formalización dos nomeamentos e a publicación dos mesmos no Boletín Oficial do Estado, momento a partir do cal comenzarán os cómputos dos prazos de cese e toma de posesión dos funcionarios con habilitación nacional. Efectuada a chamada telefónica á persoa responsable na Dirección General de la Función Pública, no Madrid, no Ministerio, con data de 9 de 18, comunica que a resolución de nomeamento está lista para ser asignada polo órgano competente e posteriormente ser remitida para a súa publicación no Boletín Oficial do Estado, sendo previsible a súa publicación entre o 17 e 28 do 9. Isto pode ocasionar que no momento da celebración do pleno ordinario do 21 non exista persoa que ocupe o posto de secretaría, que pois evitaría a celebración do pleno. Bueno, ata de agora se lle permitía aos funcionarios interinos que se desen desempeñar, pero desde fai uns meses non pode ser. Entón, como o funcionario do Grupo A, que é José, pois é interino, non podería. Por iso, considerase urxente cambiar a data da celebración do pleno ordinario do mes de setembro para solventar esta circunstancia. E o outro punto, o cuarto é a tomar a posesión da Conselleira de Electo do Partido da Tenda. O 6 do 8, como se notará, da 2377, a Conselleira electa, Lucía Rodríguez, no cumprimento do prefectuado no artigo 75 da lei, 7/1975, o 2 de abril, reguladora das bases da réxime local, presenta declaración sobre causas de posible incompatibilidade, sobre actividades que proporcionen ou poidan proporcionar ingresos económicos, así como modelo de declaración de bens patrimoniais e participación en sociedades. A Xunta Electoral, en acordo de 22 de 1 de 1996, estableceu a necesidade de trasladar aos concelleiros electos que non tomaron posesión dos seus cargos e, polo tanto, non adquiriron a condición de concelleiro, comunicación do día e hora da celebración de cada sesión plenaria, a efectos de que se lles convén poden efectuar a presentación de xuramento ou promesa. Por iso, a celebración de unha sesión plenaria é necesario incluir no orde do día a toma de posesión da concelleira electa para posibilitarle a adquisición da súa condición de concelleiro. Bueno, por todos estes antecedentes, proponemos se ratifica a urxencia de sesión extraordinaria urxente convocada para o venres día 14 de setembro. Votos a favor da urxencia. No punto número 2 será a toma de posesión da concelleira, non se presentou co pai. Ese punto sigue no de días, sigue no de días, porque hai que poñer a obligatoriamente. E o punto, pasamos entón ao punto número 3. Ao non presentarse a concelleira, o punto ten que temos que facer constar que o incluímos, pero quedará para no momento que lle veña ben presentarse. O punto número 3 é a aprobación se procede do REC número 6/2018. Teñen no seu haber a documentación desta proposta de alcaldía para a creación de facturas por importe de 3.439, que desa relación, pois estes que chegaron en xuño, pois non se aprobaron antes, é certo que constaban e hai que aprobarlas. O acordo que se pretende dar a redundancias a acordar hoxe é, primeiro, aprobar, dispor e recoñecer as obrigas por recoñecemento extrajudicial de créditos número 6/18 dos documentos justificativos de gasto anteriormente indicados. Segundo, ordenar o pago dos justificantes de gasto relacionados segundo as disposicións da Tesorería. Terceiro, dar conta do presente acordo a intervención Tesorería e Departamento Contable para a súa tramitación e efectos oportunos. ¿Algún comentario con respecto a esta red? Votos a favor? Abstencións? Punto número 4. E a aprobación se procede da modificación orzamentaria, modalidade de suplemento de crédito 25/2018. A proposta da alcaldía tamén a teñen aí. Os antecedentes, que xa os dixen anteriormente, que eran
o plan único, na parte do préstamo de fundación, a parte que se destina a unha fundación de dependencia financiera, por 27.448, e que hai que facer a xeración neste exercicio. A proposta de acordo é a seguinte: primeiro, a aprobación inicial do suplemento de crédito número 25/2018, mediante o que se dote crédito nas aplicacións orzamentarias que se sinalan no seguinte cadro, financiando tal modificación co Plan Provincial de Cooperación ás obras e servicios de competencia municipal, Plan Único, por importe de 47.348,06. Aí teñen as aplicacións suplementarias que non vou a detallar porque están no cadro que poden ustedes consultar. E o segundo parte do acordo é expoñer o expediente ao público previo anuncio no BOC durante 15 días hábiles, durante os que os interesados poderán examinarlo e presentar as súas reclamacións ao Pleno Corporativo. Eu creo que o cadro está claro, por iso xa non me paso a detallar. Algún comentario? Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? O punto número 5 é ante as circunstancias que suceden aprobar se procede a data de celebración do pleno ordinario do mes de setembro. Vamos a ver. Estivemos facendo os cálculos, mirando os cálculos posibles e por iso decidimos isto, porque pode chegar xusto que teña que cesar xunto antes deste vindeiro pleno do 21, ahora ya leo e xa se van a dar conta. Os plenos extraordinarios do Concello de Lousame teñen lugar o penúltimo venres dos meses de xaneiro, como antes dixen. O próximo ordinario sería o 21 de setembro. Para a vaga da constitución das sesións plenarias é preciso que estea presente a persoa que ocupa a secretaría do Concello, por así exixir a normativa en materia de réxime local. A parte de unha vez realizada a tramitación administrativa que exixe a propia resolución de 16 de maio de 2018, é preciso que a Dirección Xeral proceda a formalización dos nomeamentos e comunicación dos ecos do Boletín Oficial do Estado. Momento, a partir do cal, comenzarán os cómputos dos prazos de cese e toma de posesión dos funcionarios con habilitación nacional. Efectuada a chamada telefónica a persoa responsable, como antes dixe, con data de 10 de setembro, comunica que a resolución de nomeamento está lista para ser asinada polo órgano competente e posteriormente ser remitida para a súa publicación ao Boletín Oficial do Estado, sendo previsible a súa publicación entre o 17 do 9 e o 28 do 9 do 18. Isto pode ocasionar que no momento da celebración do pleno ordinario 21 do 9 non existe persoa que ocupe o posto de secretaría, que imposibilitaría a celebración do pleno. Como é imposible saber neste momento cando se producirá a dita publicación e cando tomarán posesión o funcionario de habilitación nacional nomeado, esta alcaldía propón ao pleno corporativo a acción do seguinte acordo. Primeiro, cambiar a data do pleno ordinario do mes de setembro de 18, fixada para o venres día 21, para o seguinte venres día 28. Segundo, no caso de que o día 25, é dicir, entre o 21 e o 28, data máxima de convocatoria do pleno ordinario do día 28, non exista certeza de que o venres día 28 tivera tomado posesión o funcionario de habilitación nacional nomeado, fixar a data de celebración do pleno ordinario do mes de setembro para o seguinte venres, día 4. É dicir, para non ter que volver a convocar outra vez un pleno urgente, xa deixar isto previsto. En todo caso, o 25 de 9, a alcaldía comunicará a todos os membros corporativos o día de celebración do pleno ordinario do mes de setembro, ou o día 28 ou o día 4, un deses dous. Porque se non temos problemas a reunir un pleno extraordinario urgente antes de... Chamamos muitísimas veces, durante o mes de agosto foi imposible, porque a persoa responsable estaba de vacación, e tan pronto está operativa, pois me comunicou personalmente isto que acabo de decir. Por iso temos esta circunstancia. Iso non é a resolución en cada nas fechas. Me refiero, se se cumplen os plazos dos que falaron por parte de Madrid. Sí. Para firmar isto me refiero. A ver, se me di que ten a resolución feita, había que está pendiente da firma da persoa responsable que ten que asinar. Home, desde o día 10 e que vai a estar este mes resolto,
entre estes plazos que dixemos, suponemos que sí. Mirando outras anualidades, oscila unha semana arriba, unha semana abaixo, pero soen ser por aí. Non sabemos, non temos ninguna certeza. E antes de ten que presentar a renuncia? Sí, ten que presentar a renuncia e despois ten 3 días para tomar posesión. No momento que se produza, o sea, o nomeamento novo, eu teño que cesar en 3 días. No momento en que cese tamén xa decae a acumulación, porque a acumulación é a plaza de man, como no momento que cese xa deixo de ser secretaria aquí acumulada. E despois teño eses 3 días, entonces claro, non sabemos moi ben, porque son os días tamén moi limitados e non sabemos. É difícil, non souberon dicir unha data, de nin de asinatura, e despois unha vez que asine sole tardar 5 ou 6 días en publicación no BOE. A publicación no BOE. Claro, unha vez que o manden a publicar sole tardar 5 ou 6 días, entón di que seguro que vai ser en setembro, pero non nos sabe dicir xusto, entón pode pasar que non estemos na convocatoria, non sabemos con seguridade. Hai que mirar a parte positiva, que se nos acaba esta situación anómala, complicada, e que vamos ter, pois, unha excelente funcionaria a tempo completo e que xa sea a secretaria interventora do Concello de Lousame, que a necesita con urxencia, porque se non é posible resolver con acumulación, que aproveito o nome de todos, o concepto da corporación, Pablo, porque sei que pensan así, de o esforzo realizado durante todo este largo tempo, porque unha acumulación podes estar acumulado un período de tempo, pero canto tempo levamos así? Agora este último período, 1 ano e 8 meses. Non, casi Desde desde xaneiro, desde o 29 de xaneiro de 17. E para ela eu sei que é un esforzo brutal e que fai máis a veces do que pode, pero para o Concello insuficiente, e ela tamén sabe que é totalmente insuficiente porque se acumulan os temas e non hai que poder resolver. Votos a favor das datas de pleno. Moitas gracias pola colaboración e levantarse a sesión. Decirvos a parte